Un dos delegados sindicais que hoxe deu a rolda de prensa, Héctor Santaló, lembrou que o actual esquema organizativo do Concello de Pontevedra remontase ao ano 1999. Por esta razón, os traballadores do Concello consideran que se trata dunha estrutura obsoleta e ineficiente. Unhas medidas as que deron a coñecer esta mañá que son apoiadas por Comisións Obreiras e a FUMPO. A CIGA non asistiu á asamblea e UGT non quixo asumir os acordos alí adoptados. Que se amplíe la dotación económica suficiente para que se haga una correcta valoración de los puestos de trabajo y se retome la negociación de la relación de puestos de trabajo. Hay un primer trabajo hecho hasta el momento, que era la configuración de los servicios y sus funciones. Han hecho un montón de alegaciones distintos colectivos, no se han tenido en cuenta y no se ha vuelto a convocar esa mesa de trabajo. O que piden destes sindicatos, Comisións e a FUMPO, é que non se busque a vía da confrontación e da crispación, senón que solicitan un diálogo efectivo. Simplemente quero decir que a nosa petición e a dos traballadores que representamos é unha apertura de miras por parte da Administración e que cando se senta a negociar cos seus traballadores non se senta nun plano de autoridade, de superioridade, na medida que nós facemos as propostas e eles deciden cales aceptan ou non. Nunha negociación de boa fe, ambas partes están no mesmo plano e esa oferta que facemos e que pedimos á Administración. Unha negociación na que se escoite os traballadores, as súas inquedanzas, as súas aspiracións dentro desta Administración e que do mesmo xeito nos expoña que é o que ele espera desta organización, que obxectivos quere conseguir. E mediante conversas e negociacións chegar a un acordo que, sen dúbida, será favorable para todas as partes. As medidas acordadas foron dar unha rolda de prensa nesta xornada, a xa ofrecida nesta mañá, unha concentración ante a sede do Concello na Rúa Michelena que terá lugar o vindeiro día luns 7 de maio ás 11 da mañá e tamén acudir ao próximo pleno da Corporación.